A banda ancha chegará a 3 polígonos máis da comarca de Osalnés, o Parque Empresarial de Vilanova de Arousa, o Polígono Industrial Osalnés en Cambados e a zona industrial Las Veigas de Almorzar en Caldas están incluídos nun plan da Xunta para achegar este servizo. Un plan que ten como obxectivo, como lle decía, dotar de redes ultrarrápidas a todos os polígonos empresariais de Galicia. A oferta de R contempla unha conexión de internet de ata 350 megas de velocidade en 81 polígonos industriais de toda Galicia entre o 16 e o 18. As actuacións do plan comezaron no 2016 e xa hai 7 polígonos da provincia que dispoñen deste servizo. No 2017 está previsto que chegue a outros 11. Que permitirá conectar as redes de nova xeración 81 polígonos empresariais en toda Galicia, con un orzamento total superior aos 5 millóns de euros, dos que a Antega achega 3,4 millóns fundamentalmente de fondos FEDER. O que queda fora do plan polo de momento é o polígono de Barromeis, que non estaba operativo cando se deseñou. Dende a Xunta xa explicaron que esta área se incluirá en proxectos futuros.